examineime na Universidade de Santiago da Reválida e unha vez rematados os estudios de bachillerato decidín facer unha carreira superior. Meu pai veía con simpatía que eu me fixese abogado. Eu non tiña moita vocación de abogado, pero por satisfacelo, inda que el nunca me impuxo nada, decidín estudiar. Fixen o primeiro curso en Madrid no ano 1930-31. Asistín ali a todos os preludios da proclamación da República, vivín intensamente aquel ambiente desde o ámbito universitario. Despois de proclamada a República, na época de verán, volvín de novo ao meu pobo, á miña vila. Un amigo me deu a coñecer a teoría do nacionalismo galego de Vicente Risco e isto influiu moito no meu ánimo. Ao chegar a Vilanova de Lourenzá, pois decidín festexar o 25 de xulio, o Día de Galicia. Lanzamos un manifesto recordatorio. Eu intervín por primeira vez en público desde o balcón do Concello en onde izamos a bandeira galega. Intervín activamente nas loitas universitarias. Fun secretario xeral do Grupo Ultreia, fun secretario xeral das Mocedades Galeguistas, dirixín a revista Universitarios, fun membro directivo da revista Alento, colaboraba en todos os xornais non só de Galicia, sino da emigración, e sendo mozo intervía en casi todos os actos con Castelao, con Bóveda, con Suárez Picallo, con Alonso Ríos, con Otero Pedrallo, etc. De maneira que eu pisei Galicia de punta a punta, facendo propaganda do Partido Galeguista primeiro e do Estatuto despois. E ao rematar a guerra reintegreime a Santiago, pero dixeronme que ali non estaba seguro e decidín virme a Vigo. As vivencias daquela época non se poden transmitir, pero eran vivencias moi duras, a vida non valía nada, e non me preocupaba en absoluto. En realidade, o Partido Galeguista seguiu funcionando hasta que os acontecimentos exteriores comenzaron a desanimar a xente. E pouco a pouco foi esmorecendo, sin que ninguén disolvese o partido moito máis, senón que a xente foi se metendo nas súas casas, decepcionados, escépticos, e o partido desapareceu. Entón pensamos en facer un labor cultural para concienciar o país dos seus valores, da súa personalidade, da súa lingua, etc. E así foi como naceu Galaxia.